A min dicía, só se me ocurre dicir que maravilla, non? Bueno, a verdade é que traer cousas do pasado ata o presente pois sempre é unha tarefa ardua, pero tamén moi satisfactoria. Como estás, Abraham? Moi ben, a verdade é que moi ben, tendo uns días así de descanso entre concertos e concertos e aquí, moi contento de estar aquí. Porque claro, nós estamos así, oímos falar de ti moitas veces, do teu traballo da recuperación dos instrumentos antigos, pero ahora de repente Gladiator aparece e isto fai que esteas en todos os medios de comunicación. Sí, ao final é unha sorte pois que unha película deste tipo confíe nestes instrumentos ancestrais e, sobre todo, para ter esa segunda oportunidade e o gran público os poida coñecer. Como chegaches á música? Bueno, tive a sorte de nacer en Galicia, que considero un dos últimos amazonas culturais que hai en Europa, nunha banda de música e nun grupo de música tradicional. E dende cativo, pois xa, digamos que collín este camiño e non nos soltei ata o día de hoxe. Dende neno, dis? Que idade? Si, eu empecé con 11 anos e xa ese mesmo verán xa andaba facendo festas coa banda de música e co grupo tradicional e bueno, foi unha aprendizaxe non somente musical, senón de vida a cal estou moi agradecido, non? Dende que tivo esa oportunidade. Fuches autodidacta, é dicir, como foi a túa relación coa música? Estudaches unha educación reglada nun conservatorio ou como te relacionaches con ela? Sí, tive a sorte de ter unha formación académica, primeiro na banda de música e despois no conservatorio, cando, bueno, fui a estudiar a Madrid, o Conservatorio Superior, e ao mesmo tempo tamén unha educación na música oral e tradicional, entón, pois, eses dous camiños confluíron en min desde cativo. E a sorpresa de Gladiator é o resultado dun traballo, como contactou os produtores da película contigo e por qué? Sorprendeuche? Bueno, sí que me sorprendeu, pero ao mesmo tempo xa tiña feito películas ou producións para Steven Spielberg ou, bueno, xente tamén con moito renome e a verdade é que me chamaron e eu non podía asistir á grabación a Los Ángeles, entón decidiron vir aquí a gravarme e bueno, fixemos unha sesión e estes sons, antigos, estarán na película soplados por este galego que che fala. E que case nada, dilo con tanta normalidade, pero que non son capaz de encontrar o adxetivo para dicir unha cousa impresionante, non? Sí. Tanta xente escoitando a túa música, tanta xente coñecéndote, non, a través da música. Sí, eu a verdade é que normalizas estas cousas. Moito, porque xa me tocou todo de maior e queiras que non, pois daste conta de que tes que relativizar e sobre todo que dende cativo fui moi disciplinado no estudio da música e o amor hacia a música, entón para min a gran recompensa xa tiven con 11 anos poder meterme neste mundo da música, pero agradecido eternamente, claro. E vivir da música, non? Porque a calquera que se dedica parece moi difícil, salvo que sexas moi bon, non? É algo inxusta esta frase? Hai que correr o risco de facer o que che gusta? Non, na vida, como non corres ese risco, estás morto en vida, así que podes te dedicar ao que queiras e, de feito, é o único consello que lle direi a alguén. A vida é tan corta que facer o estipulado simplemente por sobrevivir non merece a pena. Interesante. Mira, unha cousa, como chegaches a eses instrumentos tan antigos, tan dos nosos antepasados? Hai que remontarse os celtas, a cultura castrexa. Onde os descubriches? Pois incluso máis, non? A caracola que está soando é un instrumento que xa se tocaba hai uns 15.000 anos, polo menos, non? Como che dicía, dende cativo, pois empecé tamén no mundo da música tradicional e incluso hai un instrumento que toco, a corna, que saliu ao principio, que foi atopada por Carlos Tallón a 5 km de Sarria, onde eu nacín, non? Entón, eu busco instrumentos, pero tamén hai algúns que parece que me buscan a min e bueno, sempre coa antena posta buscando estas sonoridades pretéritas. Porque para tocar para que soe tan ben o que estás tocando, hai que querer o instrumento, hai que experimentar con el. Cal é o proceso de relación? Cual é a túa relación cos instrumentos? Sí, a veces é unha relación moi frustrante porque moitos dos instrumentos teños que fabricar eu mesmo, xa que non existen ou somente quedan, exemplares nos museos. Frústrame ter que construílos porque non son realmente constructor, pero ao final, a base de empeño, vou nos sacando. Despois aprender a tocalos e despois ter a humildade de non cambialos moito, senón ser ti quen se adapta a eles, non? E, bueno, tamén despois é un proceso moi satisfactorio. A música podía entender todo o mundo?
Home, que a música é o único linguaxe que entenden os seres humanos. A música foi o que nos fixo os seres humanos. A abstracción dos sonidos, combinalos, eso é o que nos fixo, e fixo que os seres humanos, por exemplo, sobrevivisen, porque a música non deixa de ser un simbolismo. Ou sexa que a música é para todos, porque hai xente que día non teño oído. Ti cando te chama a túa tía ou a túa nai por teléfono sabes distinguilos, pois xa tes oído. Interesante. Bueno, teis aquí en riba da mesa do plato de No Foco, que é un programa dos servicios informativos. É sempre interesante que un músico veña a un programa informativo. Estou especialmente contento por isto. Ademais, ves con dous aparellos, dous instrumentos. Queríase pedir que nos tocaras un pouco e primeiro que nos explicaras que son. Bueno, pois isto que teño aquí é un aulós grego, un instrumento que soaba nas Olimpiadas, un instrumento tamén atlético porque necesitas unha respiración circular para poder tocalo, e son dous instrumentos tocados pola mesma persoa e, bueno, ten un son realmente moi hipnótico. Pois adiante. Moitas grazas. Moita xente na casa está aplaudindo, Aquí estamos os dous, os compañeiros do plató, pero non temos público que están na casa, que son moi fieis. Agradezoche moito isto que nos regalaras, que nos regales a túa música. Os próximos proxectos é unha pregunta case necesaria para un artista. Sí, pois ou agobiante, non? Porque cando se fai algo como Gladiator, se di que vas facer a continuación? Non. Eu a verdade é que teño moitos proxectos ao mesmo tempo. Estou facendo unha xira por todo o estado que se chama Resoando no Pasado. Agora, en Galicia, vou a facer 3 concertos e cada concerto diferente. O 26 en Compostela esta xira, o 30 en Vigo Mitos, que é un proxecto que gravei o ano pasado, este ano en Abbey Road coa Royal Philharmonic, e o 4 de xaneiro en Meira facendo un concerto que se chama Unha noite de inverno. A min gustame cambiar. O 6 de decembro sale tamén unha película protagonizada por Anthony Hopkins, onde gravei tamén a música, bueno, en fin, a verdade é que non me gusta aburrirme, entón doulle moito á cabeza. Sabes que pasa? Que os galegos coñecen o teu nome, están orgullosos de ter un músico como Abraham. Bueno, eu creo que en Galicia temos un capital humano brutal, e é verdade que tamén necesitamos ter un pouco de orgullo de nós mesmos, porque non por nós, senón por ensinarnos o mundo, porque somos moi poliédricos e creo que facemos este planeta moito mellor, mantendo ademais a nosa cultura. Como dicías, que Galicia é un país que é o Amazonas cultural, non? Da música tradicional e dos últimos Amazonas culturais que quedan, porque tanto Inglaterra, Francia ou Alemanha, por exemplo, son países moi industrializados que perderon isto que decías ti antes, que é moi interesante, a música para todos. E aquí, dende un cativo a unha persoa maior, se sigue facendo música entre todos. Dinos por que temos que ver Gladiator, e que vai supor Gladiator na túa carreira. Bueno, non sei na miña carreira, pero eu creo que é unha película para ir ao cine a ver, porque ten uns efectos especiais que eu cando estaba grabando, que gravamos en partituras, eu improvisaba sobre as imaxes, xa te das conta que a factura de Hollywood é a factura de Hollywood. Pero bueno, estes instrumentos humildes tamén teñen a súa cabida. Moitas grazas. Agradecido de verdade a Televisión de Galicia por estar aquí no Foco e por compartir estes momentos con todos nós. Un gusto. Moitas grazas pola entrevista.